Señorita, sí. Mire, son eu outra vez. Chamei fai media hora. Verá, que estou nun ascensor no número 32 da rúa Xoán 23 que quedou parado entre dous pisos. Si, non se preocupe. Non, o que pasa é que aínda non apareceu ninguén. Preguntábame se tardarán moito en aparecer os operarios que dixo. Si, vostede dixo que estarían aquí en 15 minutos. Non, tranquila, non. O que pasa é que este sitio é un pouco pequeno, sabe? Comeza a resultar un pouco claustrofóbico. Si. Ademais, teño unha reunión a esta hora no piso de arriba e resulta que xa empezaron sen min. Si, intentei levala dende aquí, pero é imposible. Teño a presentación e toda a documentación arriba. Claro. Non hai ningún problema. Non. O que pasa é que me preguntaba... Bueno, o cabaleiro que quedou aquí encerrado comigo e máis eu preguntábamonos se tardarán moito en vir a rescatarnos. Non se esqueceron de nós, non? Moi ben, que se lembran de nós, que nos teñen presentes. Moi ben. En todo momento. Cámara. Que cámara? Mire, señorita, como non mande alguén a rescatarnos en 5 minutos, montolle unha que se vai a acordar. Quere darse presa?